Álvaro. No más PH, no más enganos, no más PH, no más enganos. Por lo tanto, hay muchas cuestiones pendientes en relación con autostrada.
Hoy se nos trae aquí principalmente a peaxe, porque efectivamente o que se acaba de aplicar a partir de hoxe non é o que se pedía. Aquí, se reitero, sempre se falou da gratuidade da eliminación. Por iso que cando escoito a determinados políticos que esta mesma semana aquí, nesta rotonda, aquí a escasos metros, o alcalde de Vigo, falaba que era extraordinario o alcanzado. Para él todo extraordinario. Señor alcalde de Vigo, usted non se moveu. Non fez absolutamente nada para conseguir a gratuidade desta peaxe. Que conseguimos, ou se pode conseguir no futuro, foi grazas á movilización veciñal. Vostede non fixe absolutamente nada. E, bueno, está indignante tamén a propia alcaldesa de Redondela, que tamén di que non era o que queríamos, pero que se vai conseguir no futuro. Bueno, non o vai conseguir ela nin a ver, caballero. O conseguiremos os veciños e as veciñas coa movilización. Como sempre se consiguen as cousas, coa movilización da veciñanza do povo, é como se consiguen as cousas. Por tanto, xa aquí é importante estar e denunciar o engano que supón o acordado polo Consello de Ministros en relación coa peaxe no tramo Vigo-Redondela. Non me quero estender máis, agradecervos reiteradamente a vosa asistencia, porque era importante para nós o éxito da movilización, porque era difícil, porque reitero, se facías un seguimento a través dos medios de comunicación, parecía que estaba todo conseguido, a realidade é outra. A realidade, como sabedes, é outra. Grazas a todos e a todas por vir. Porque se agardamos de que de motu propio os políticos fagan algo, estaríamos aviados. Nos levamos anos e anos, e vos, moitos de vos, aquí en continuas movilizacións, e agora, con as nosas movilizacións, decíame o se xente que se benefician todos, e casi nos beneficiamos menos. Pero é así a vida, os que se movilizan son os que consiguen as cousas. E os políticos solo se moven se os forzas a moveros, porque os políticos tan pronto ganan un posto no Congreso ou no Senado, xa o único, xa se volven poder e se achegan tanto os outros poderes, sobre todo o económico, que ao final acaban defendendo solo os seus poderes. Fixeros unha cousa, están dicindo que van a gastar 2.300 millóns de euros en esta bonificación de peaxes. Saber que solo fai 3 anos venderon a concesión da autopista, de toda autopista, por 600 millóns de euros. Isto é o negocio do século para Audasa. E inda por riba nos toman o pelo. Os de Redondela nos toman o pelo sempre. Primeiro, por que esta discriminación de ser os únicos que mantemos unha peaxe en unha circunvalación? Segundo, cando se retiraron as peaxes do Morrazo, desapareceu totalmente a peaxe, non hai ninguna condición. Agora, con esta aprobación deste decreto lei que fixeron fai un par de días, deixan aberto que solo con que se amplíe o tráfico en este tramo poden desistir Audasa desto e botar para atrás esta, digamos, regaliño que nos fan de ter que ir con unha telepease de Redondela, Vigo. Isto é unha verdadeira tomadura de pelo. E chamo aos políticos que hai aquí que non solo ir a sentarse ao Senado, hai que moverse e traballar para conseguir as cousas. E dende logo, a alcaldesa de Redondela, xa, eso é de traca, vir aquí a celebrar esta eliminación de peaxe cando sempre estivemos forzando, eles decían que estaban de acordo en eliminar a peaxe, vir a celebrar eso xa nos parece unha verdadeira tomadura de pelo, é unha tomadura de pelo absoluta. Aparte, en Chapela temos un montón de cousas pendentes. Fai 3 anos que se rematou a ampliación de autoestrada e temos os viais todos rachados, a ponte de Trasmañó sin desanchar, temos o que prometeron de humanizacións, absolutamente nada. Falan de que le vamos esperando para as pantallas anos e anos e anos, e agora están dicindo que van a facer unhas pantallas de formigón aí uns muros. No, aquí da humanización é que non se fai absolutamente nada, é que non fan nada, non fan nada que non sexa para beneficiar
o famoso fondo corsario propietario de Audasa. Eso é o único que se preocupa. Despois, agora din que vai haber moito tráfico por aquí, e le vamos pedindo saídas e entradas en Torres de Padín, le vamos pedindo salidas en Bos Aires, salidas, é dicir, permeabilizar a autoestrada para que se utilicen tramos moito máis pequenos e haxa menos tráfico, menos contaminación e beneficio para todos. Por que se fa isto? Por que Audasa mantén aí unhas cabinas de telepease se din eles que é gratuito? É unha verdadeira tomadura de pelo. E temos que seguir loitando, temos que seguir manifestándonos e forzando os políticos a que fagan o que prometen. Non, o acordo que de investidura que dixeron que facían aí de eliminar a peaxe de Rande é unha verdadeira mentira. Hai que seguir insistindo e isto temos que gañalo. Ten que desaparecer de aí as cabinas de peaxe. Nos ignoraron absolutamente, sobre todo os medios escritos, e quero tamén denunciar isto, que non pode ser que os medios estén só, única e exclusivamente o servicio das corporacións, das empresas. É unha verdadeira vergonza. O periodismo, estamos falando dunha democracia, entón non vexo eu a democracia por ningún lado, porque isto non pode ser. Teñen que cambiar os periodistas tamén.